A Xunta vén de aprobar importantes medidas para mellorar a xestión da biomasa, reforzar a loita contra os incendios, apoiar a rehabilitación de vivendas no rural e impulsar a educación. Todo isto tras levarse a cabo o Consello da Xunta. Un dos anuncios expresados tras levarse a cabo o Consello da Xunta foi sobre o novo convenio de 100 millóns de euros nos próximos 4 anos para mellorar a xestión da biomasa nas franxas secundarias arredor dos núcleos habitados. O orzamento anual duplicarase alcanzando os 25 millóns, co obxectivo de reducir o risco de incendios. A medida tamén incluirá máis recursos para os concellos máis pequenos. Destinamos 100 millóns de euros para os próximos 4 anos a este convenio. Duplicamos o investimento ata chegar aos 25 millóns de euros ao ano para esta finalidade. A toda agora, a media de investimento era de 12,2 millóns de euros. Pasamos agora a 25 durante 4 anos e, polo tanto, vai ser o doble do ofertado hasta ahora e agardamos, e así o esperamos, lamento que non haxa ese convenio paraguas que facilitaba todo moito, pero aprobaremos o convenio e lle ofreceremos aos concellos a posibilidade de ter esta axuda fundamental da Xunta de Galicia, que non só é a axuda económica, tamén é a axuda de tramitación nun obxectivo común que é incidir na necesaria limpeza das franxas secundarias que vimos que era tan necesaria na vaga de lumes deste verao. Seguindo pola mesma liña de actuación, a Xunta reforzará a súa flota aérea con 2 novos avións de carga en terra, cun investimento de 3,9 millóns de euros para mellorar a loita contra os incendios nos vindeiros anos. A flota autonómica contará agora con 22 aeronaves para facer fronte aos incendios forestais. Van ser case 4 millóns de euros, o contrato vai durar 3 anos e son avións que, pola súa axilidade e rapidez, son moi útiles na extinción de incendios nunha contorna de ata 40 kilómetros desde a súa base, é dicir, para intervencións moi rápidas, foron moi eficaces este verao, moi necesarios e, polo tanto, aumentamos con este acordo, con independencia de seguir aumentando en sucesivos acordos, pero xa con este acordo a contratación aumenta 2 novos avións e teremos 8 avións do tipo dos que se contratan hoxe o brao que ven. Había 6, pasamos a ter 8, 4 millóns de euros. Por outra banda, Alfonso Rueda anunciou un plan de 5 millóns de euros para rehabilitar vivendas e converter locais baleiros en fogares en concellos de menos de 5.000 habitantes. As axudas poderán alcanzar os 30.000 euros por vivenda e as rehabilitadas para alugueiro integraránse no programa Fogar Vivo. As axudas poden chegar ata 30.000 euros e irán dirixidas a facer reformas ou ben rematar vivendas que estén inacabadas ou, como decía, transformar baixos e entre plantas comerciais en novas vivendas. En materia de educación, a Xunta inicia o proxecto Edugalia, que usará a intelixencia artificial para mellorar a xestión educativa e reducir o abandono escolar. Este proxecto pioneiro contará con 16,5 millóns de euros e mellorará a comunicación entre familias, alumnos e centros educativos. Un programa específico para usar a intelixencia artificial a hora de reducir o abandono escolar e mellorar tamén a xestión dos centros. O orzamento total son 16,6 millóns de euros, a Xunta de Galicia aporta o restante, 6,6, e os outros 10 de acordo con esa compra pública innovadora, eses 10 millóns de euros que captamos. Damos hoxe os primeiros pasos para facer efectivo este proxecto Edugalia e, polo tanto, hoxe acordamos autorizar que se destinen 13,5 millóns de euros dentro dos 16,6 para dispoñer de todas as ferramentas digitais que van ser necesarias para poder utilizar a intelixencia artificial na finalidade que antes comentaba, que era previr o abandono e intentar evitalo no sistema educativo galego. Unhas medidas enfocadas no benestar social, medioambiental e de educación da comunidade galega.